A miña primeira lembranza do Breogán é dos anos 80, cando baixábamos ao vello pabellón municipal, naquela época do Manel Sánchez, os dous Jimis. Aí engancheime para sempre. Hai moitos recordos deportivos, días de ascenso, grandes partidos, a primeira vitoria en Santiago, por exemplo, pero quedome co homenaxe que lle deu o equipo, o club, en realidad, a miña nai polo 50 aniversario. Gardo moitos recordos tamén negativos, como esos partidos que supuxeron un descenso. Se tuvera que quedarme con un Deportivo, sería un cuarto partido que xogamos aquí nun playoff contra Ourense. Nunca vin o Pazo con tanta xente, tan animado, e a falta de 3 minutos gañábamos, e perder ese encontro foi terrible. Aínda así, quedo con ver o Pazo coas lonas nesa época do breoganismo en loita, que foi realmente duro para o club. Pois sobre o é o equipo da miña vida, non só é o equipo da miña vida para min, senón para toda a miña familia. Entón, non poderíamos entender o deporte sen o Breogán. Económicamente, o Breogán está no mellor momento da súa historia, deportivamente tamén, porque está nun ciclo de ACB, e socialmente, ten socios en lista de espera. Non se pode pedir máis, porque máis alá dos resultados deportivos, o importante é a continuidade, a estabilidade da entidade. Eso é o que lle vai garantir o seu futuro.